E abrimos antes a portas sutilmente as alerxias sociais, que son cousas que nos dan alerxia e que nos repelen, que son actitudes sociais que dis, ai, por favor. Como, por exemplo, a xente que non para de falar da serie de Netflix, da Asunta, que dis, por favor, para. Viñemos no coche falando da Asunta todo o tempo. Por que penso. Pues sí, pero culpa de eso. Sí, culpa da serie. A ver, pero eu es que claro, eu eso entendo. Bueno, pero o tema viña a coalición, porque conteicho o Coalición Democrática. Sí. No, porque eu vivo cerca onde atoparon Asunta. Onde atoparon e últimamente vou por ese camiño para bueno, vou por aí para facer algúns recados, cousas, vou facer cousas e paso por aí diante, por onde teño un altar posto. E antes non vía nadie, e agora vexo xente que vai ali a facer fotos. Eso sí que dá alerxia. Influencers sacándose. Dúas veces xa me coincidiu. Bueno, pero tamén es que isto está pasando e é o rollo do morbo, a xente como perdo moesto, volvese a capitalizar unha movida, bueno, moi chunga e ojo. Non critico a serie está moi ben. O que critico é a actitude que viu Miguel. A min é a xente que se vai sacar a fotos ali donde atoparon a pobre cativa é a mesma xente que se saca fotos nos monumentos do holocausto nazi. É do mesma envergadura. Sí, xa falamos diso, creo. Dasme un pouco de cringe, a verdad. O sea, que o da alerxia era simplemente unha excusa para rajar da peña que non nos cunde. Está me gustando a min este programa. Por favor. Non sei canto tempo queda, pero adiante, Lidia Veiga. No, pero desfoga. mira, é mellor preguntarse a quen lle damos nos alerxia. Bueno, é un bo exercicio. Claro, é que me parece moito mellor exercicio que ou pensar como podemos facer que non nos dé alerxia, porque se nos dá alerxia algo moi contraproducente para nós. Entonces, antihistamínicos non vamos a tomarnos porque hai unha persona que nos cae mal ou unha actitud que non nos cunda. Temos que gestionalo de outra maneira. Sí, se é posible sin medicamentos para non caer en ninguna tentación extraña. A vos tedes algunha alerxia deste tipo? Alerxias sociais. Por exemplo, eu ou a xente que é así moi repelente, que dis, estásme cansando. Pero si ti esa persoa? Pode ser que eu para algunha persoa sexa así. É o que di Lidia, hai que facer o exercicio de deixarse mirar ao ombligo. Sí, pero, bueno, digo que... Te producen máis alerxia da que ti produces, sabes? É que eu non creo que chegue a producir eso. Vale. Vivo moi na sombra para poder facer eso. Claro, para que alguén acabe chocando ou se lle salpica a túa merda, ¿no? Sí, é como que me la suda tanto que me dá igual. Pero hai xente que sí que fai ese esforzo por ser repelente, a verdad. Esforzo por ser repelente. Entón é consciente. Sí, eu creo que Gústalle. Rollo Tamara Falcó. Non me parece tan repelente. Eu creo que esa señora é que así. Non me parece tan repelente. Pero ahora pensando... Dis, é que eu creo que marca propia ser repelente. O sea, traballa con ese concepto, ela é de cada punto. Non se dá conta, pero sí. Eu creo que non é tanto. Pero me parece unha tipa moi lista. Pero estaba pensando en xente así e non, ahora non se me van así a xente conocida, a cachola, que diga, buf, pues esta persoa é... Non o tes tan claro. Mira, eu xa non vou a nombres, tal. Esta persona non. Falo, por exemplo, a min dame alerxia e non aí está, alerxia. Coas persoas que tratan mal a xente que está traballando en hostelería ou así. Red flag absoluta. En plan, empezame a picar o corpo, me cae e é algo que probablemente comente no momento. Rollo, estás me dando bastante cringe. Para. Tanto como acaba de sonar a palabra cringe. Que dá bastante cringe a palabra cringe. Turbio. Turbia. Vergoña allea, básicamente. Sí, eso dá alerxia, dá repelús. Claro, se te causa unha reacción, sí, podes chamar alerxia, por que non? Claro, por eso estamos falando de alerxias sociais. Claro. Alerxias sociais. De que estás ante unha situación que dis, ai, ferveche por dentro. Sabes, pícame a pel. Pois é un deste estilo. Ti, Miguel, tes algunha en concreto? Alerxias deste estilo. Sí, non me gusta a xente que descaradamente tira basura ao monte, sabes, os plásticos. E está bebendo a botella de agua, acaba e a tira a lo loco. Ainda que haxa unha papelera a 2 metros, sabes? Ao chan directo, así, boom. Sí, totalmente de acordo. Eso produceme de verdade, o sea, estou non pensando e sí que me produce como un hormigón en el estómago, pero chungo, non hormigón de mariposa amorosa, no.
Odio. Sí. Cousas que tamén me dan alerxia. Xente adulta que ao mellor velo en situación con cativos, que poden ser os seus pais ou tíos, primos ou que sexa, lle din cousas como non vales, non sirves, estalo facendo todo moi mal, que dis... E creno, tíos, claro, os peques creen eso. Os cativos creno absolutamente todo, porque para eles o que ti lles dice é a realidade, non? E dis, non me jodas, tío, che pico ao corpo. Pensei que ibas a decir os adultos que cando lle falan a un bebé, está demostrado que supostamente, non sei por que motivo, está demostrado outra vez pola universidade da miña cona, porque eu isto lino en algún lado e probablemente o mellor non sea verdade. Dixo a señora. Pero, no. 50% falso, 50% verdade. No, pero dis que está demostrado, supuestamente, que emitir ese tipo de sonidos fai que o neno se relaxe, en plan, como que está máis no sonoro, non tanto no significado, sabes? E como que remite a sons como moi primitivos e tal, non me acordo exactamente. Claro, unha cousa é tratar o neno como se fose un neno e outra cousa é tratarlo como se fose tonto, directamente, sabes? Sí. Supoño que habrá diferencias, ¿eh? Eso creo que é a mellor definición. A xente que trata os cativos como tontos. É unha liña unha fina liña esa, porque eu estou agora doblando unha serie para rapaces de 4 anos e hai momentos nos que digo eu, por qué se repite 7 veces a mesma cousa? Vale, ben, porque por repetición, ¿no? Todo correcto. E tan despacio. Uf, eso sí que é verdad. Mira, es que Dora la exploradora... Ei, Dora. Claro, Dora era unha movida de... Por favor, pero continúa. Os nenos están mirando para ti, están se aburrindo, non están respondendo. Sí, joder, parecía un penalti no Benji, eso. Total. Bueno, nos mira o noso exemplo. Por favor. Por favor, dalle vida, por sí, favor. Eu creo que deberíamos de tratar os peques, evidentemente non como adultos cultos, pero sí como de tú a tú, joder, en plan, non tendo esa conversación con eles, pero moitas veces tratámolos de parvos e están moitísimo máis por encima do momento no que ti pensas que están, segurísimo, vai. Sí. Hostia, o lo de tirarle de los mofletes, a ver. Va, eso non está mal. Alerxia, caution. Eso tamén dá cringe. Que lle digades aos nenos que dean bicos. En plan, dalle un bico a tal, dalle un bico a cual, a ver, dadevos un biquiño, deixados chavales tranquilos, joder, que exploren a maneira de expresar cariño. Pero es que pasa despois unha cousa, e é que moitas veces replican eso en situacións totalmente que pois para a outra persoa non é a mesma situación, malinterprétase e hai movidas chungas. E claro, aí tamén hai uns límites en canto a como se pode chamar? Corporais, de tocamentos, de... Sí, no, tocamentos non, hombre, por Dios. No, pero... Estas que te palpabas mucho. Que non se está sabendo moi ben en que circunstancias ten que facer eso ou non. Claro, sí, é que sobre todo como vai a recibir outra persoa, claro. E que para ele, o sea, es que eu acórdome que de pequena tiña como un amigo e miña nai e meu pai, claro, a ben, porque o fase a ben, diñalles gracia vernos darnos un biquiño, sabes? Pero claro, e é todo moi inocente. Parece tus padres grabando aí. Pero despois eu lembro que claro, porque non vou a darlle un bico a outras personas? E esas personas ao mellor non o queren, sabes? Claro. Pero eu estou acostumbrada a darlle bicos na boca a esta persona, sabes? Entonces, ollo, tamén co concepto de poñer accións de adultos en nenos, que como están aínda explorando. Eso tamén dá alerxia. Dá un pouco de cringe. Exército.